Iba a dicir, este é o sitio para que seña máis jefe, máis... Aí está. Entonces Gonzalo, é o apropiado. Que tal, como estades? Vaya movida que houve... Isto foi o martes, non? Sabes que me gusta? Que veñades ca publicidade, sí, señor. Sabes por qué? Porque, neste caso, Feiraco, que é o que vos axuda, entendo, é o que paga, e cando pasan momentos tan bonitos como este, que hai miles de personas, todos os medios de comunicación con vos, a mí me gusta que os patrocinadores saian aí e se vexan que para iso fan o esfuerzo. Sí ou non? Correcto. Bueno, hoxe temos con nós a Fernando, que é o tesoreiro. Sí, señor. Tesoreiro. Dixe así. O dos cartos. Vale. Tesoreiro, o dos cartos. É un porrinchas. Vale. Temos a ti que eres o utillero. Tú chamaste? Gonzalo. Gonzalo. E pusiste puñache aí, porque eres o utillero que é o que manda. Hombre, teño que estar aí mirando por ele seguido, como nenos. Vale. E depois temos a Javi, Peque. Peque, Eu. Javi ou Peque? Peque. Como queiras, dame igual. Que é delantero centro, Bueno, extremo. Delantero non son, pero... non é o goleador, digamos. Vale. Vez en cando. E depois temos ao capitán, a Juan Diego. O capitán é o... Tú sí que és o jefe, o... Eu son un matao máis, como a todos. Oye, contádemo da Real Sociedad. Como foi o día? Como vistes o día? O día, bueno, os últimos 15 días foron terribles. Por qué? Porque, a ver, estamos fora de concurso, é outra categoría que nós non... levantarse para ir traballar, despois atender todo... Porque foi o máis complicado, porque claro, para un equipo como a vos organizar un partido de Copa de Rei contra un Primeira División, entendo a todos os niveles, que vos a ti como tillero, por exemplo, che exigiron cousas que non che exigen na Liga. Sí, claro. Sí, por exemplo. A ver, a preparación do vestuario, sobre todo, porque teñen que entrar as cámaras, a facer a previa do partido, tens que ter... que che mandan eles colocado a roupa de unha forma, para que se vexan os logos da Copa do Rei... Vale. Claro, sí. Porque tú, para que entenda a xente que non está moito de fútbol, tú levas a roupa dos xogadores, toda. Sí, Sempre. todo. Quer dizer, a roupa, non os calzoncillos, a roupa de... Tamén. Como os calzoncillos? Sí, este é un equipo profesional. Calzoncillos, toalla, todo, calcetins, todo. Non, estás vacilando. Levas toda a roupa dos xogadores, leva o tillero? Todo. Ah, pois aquí levaba só a camiseta e o pantalón. No. Vale, e que máis che pediron? É basicamente, bueno, despois cousas... fruta, a Real Sociedade pediu fruta... Tíos máis raros, os xogadores de fútbol comendo fruta, verdad? Hasta os árbitros nin toalla trouxeron da casa, tío, tuve que dar eu. Os árbitros. Cajo, diablo. Ostras, pero estou pensando eu, traballo teu, cuidado, O sea, tens que levar a roupa dos teus xogadores. Do outro equipo non, claro, xa traen eles. No, Pero todo tes que... fútbol vas, Vale. é do femenino tamén. E todos os árbitros tamén tens que levar as No, toallas? nun partido normal, no, pero estos son tan finos que chegaron co bolsito en baixo do brazo, pediron 4 toallas e aquí me las ten. Canta xente houve no campo ao final? Canta xente? Deberon ser 3.000 personas, non? 3.000. 3.000, hostia, entenderé 2.000 e pico. 3.000 personas que van... Que normalmente canta xente aí vendovos. 500 personas. Que está moi ben. Sí. Vale, houve que meter grada supletoria? Sí. Vale, 3.000. Ainda están ali, as gradas. E o partido, como foi o partido? Vos xogastes os dous? Xogou el, eu estou lesionado. Tú estás lesionado? Sí. Hostia, é un aspecto magnífico. Como... Sí, bueno. Que che pasou? Rompín fibras fai 2 semanas. Eu sempre escoito romper fibras, iso que é, romper fibras? Puso músculo, que rompe. Pero que músculo rompiche? É o whisky. O whisky o... Aí atrás. Aí está. E cando volves? A ver se dentro de outras 2 semanas. Xa estou empezando co grupo e... A ver. Capitán, si que xogache, non, Javi? Xoguei. Que tal? Unha pasada. Desde que baixamos do bus e nos atopamos aos familiares, Vin as imaxes aí de aos antes do amigos partido. e a todos, pois para min creo que foi o mellor momento do partido, esa chegada no autobús e despois no campo foi increíble. Ainda... E tú como futbolista, quero dicir, cando sales a xogar contra un equipo de primeira división cun presupuesto, que dixemos, que presupuesto terá a Real Sociedade, pero bueno, millóns de euros. Claro, pero tú sales ao campo a xogar. E para ti, o que está diante de ti, pois, non deixe de ser un xogador de fútbol tamén. Sí, a ver, tes respeto por eles, no, pero
Eu, polo menos, da miña parte, en ningún momento pois me sentín inferior a eles. Porque que é o que máis te impresiona? De ver xogadores de élite de primeira división, que é o que máis chama a atención? Que son rocas, ti chocabas con físico, algún xogador e son pedras, son auténticas pedras. Ostras, que bueno. E velocidade, Pedras claro. como a min. Bueno, tú estás ben, tú manteste ben. E que pasa? Que realmente non hai ninguna... Non ves ninguna oportunidade de ganarlles ou que? Nulas. Sí. Ninguna. Ninguna. Bueno, pero o partido empeza. Eu creo que marcaron eles o primeiro gol, iban 15 minutos. Ou... Por aí, no 12, Bueno, 13, sí, por aí foi. Sí. Pero aí van 10 minutos. Sí. Ainda non marcaron e tú estás ao mellor... Bueno, A ver, tuvemos varias chegadas, no? De feito, o día anterior estuvemos ensaiando un saque de esquina e falábamos de que ao mellor pois nin sacábamos ese saque de esquina. E ao final pois fixeron falta improvisar porque sacamos, non sei, 6, 7 saques de esquina durante o partido, no? Entonces sí que ao final da primeira parte houve 20 minutos moi bons do Negreira ante un equipo de primeira división, non? Que son 6 categorías de diferencia. E sí que, bueno, merecemos pois polo menos marcar un goliño, poder empatar ese partido, e, bueno, despois sabíamos que íbamos a baixar e eles pois que iban a subir, non? eu vin imaxes tamén, mira como estou a campo, espectacular, Ahora vou falar co tesorero, tráeme a pizarra, que van a falar co tesorero. Porque, claro, cando a un equipo modesto, como o voso, e toca un de primeira división, evidentemente, entendo que se arregla moito a parte económica, da temporada, non? Non se fai un peso, Roberto. Que dices? Porque, decir, Está un mundo malo. eu vexo as imaxes cando eu toca un equipo modesto, un equipo de primeira división, que todos os xogadores se alegran e tal, como, ostras, vamos ter unha inyección económica Boa. moi boa. A ver se creo que imos a tellar o campo. Estamos a ver. A ver. Botamos as contas? Bota aí. Bota Pois, aí. que presupuesto ten normalmente un equipo como o vosso, Negreira? Digo, por si non queres dicir moteo, digo, normalmente desa categoría, canto suele gastar o ano un equipo? Sobre 150 a 200.000 euros. Que dices? Carai, pensei que sería menos, Hai moito que pagar. Ostras! O sea, estes chavales hai que pagarlles, claro. Bueno, isto damos así para viaxes e unhas dietas. Pero non tenes un sueldo... Nada. O sea, son dietas de... Uns pinchos. Sí. E onde se gasta todo o resto? Buf. Lavandería, equipajes, de todo. Federación, árbitros. Os árbitros cobran, non? Cobran. O árbitro hai que pagarlle ben, canto mellor lle pagues, Millor pita. o mellor pita, non? Vale. Pero mira, entradas. Foron, canto, 3.000 personas? Sí. A 10 euros ou 20? Sí. Porque aí pagaba todo o mundo. Sí, todo o mundo. Normal. E a xente encantada, me imagino. Sí, no? sí. Ou ainda houve algún que... No, ainda Seguro que houve algún que protestou. No, houve xente que ainda chamou a ver se había entradas, pero no mismo día. Porque eu entendo que a xente aí estaría encantada de... No, sí. O aficionado de Negreira de toda a vida, Sí. encantado de pagar, non? Todo o mundo. 3.000 a 20 euros, Sí, bota aí. 60.000, non? Sí, no? Bueno. Poñelle aí. Hai que traer a Benito para que faja cuentas. Vamos a unha parte importante. Sí. Cantina. Nos campos de fútbol podes beber alcohol? No. No. En ninguna, non? En ninguna categoría, non? Vale. Senón ibas a facturar máis, Quen leva a cantina? Cantinero. Pero tiría un día bon, non? Sí, bueno. Tuvo que rexar algo, pero ben, non se Pero- queixou. Tuve que dar cuentas a ti o tesoreiro, non? Sí, ao final, bueno, non máis dous, xa eu... Canto che dixo da cantina que... Que vendera? 20 barriles ou así, sin alcohol. Xa. Non temos ninguna dúda deso, Pero en cartos canto sacaría? Non sei, 5, 6 mil euros, pois. Ostras, sei que fora máis. Fixastes algo típico de vender rifas ou algo así? No, Moi mal. xa, pero... E que vendeste? Non vendeste nada? No. Camisetas? Ai, camisetas, sí, bueno. E que bufandas. camisetas se vendían deste? Pois estamos... Oh, pero este é da Copa do Rei, joder. Que non me fijara. Usamos aí o Ostras, ponte de pé. Ostras, esta é chulísima. E despois detrás o nombre. Por que pon de bullar? É empresa. Que é a empresa. Vale. Claro. Pensei que era o teu apellido, porque pon No, Pequi no. aquí debaixo. Esta mola moito, porque claro, esta é única, que é a da Copa do Rei. Sí. Ostras, Copa do Rei, 28 de 10, Sociedade Deportiva Negreira, Real Sociedade, Estadio García Calvo.
Directo ao noso campo. Directo do noso campo. Claro, xa do Feiraco. E estes cantas se venderon? Non sei. Pero tú és o tesoreiro, non sabes. Eu carto, se vendan as que queiran, eu carto, Roberto. Canto lle poñache camisetas? Ponlle 500 euros. No, a canto se vendía eso? É boa camiseta, está chula, A canto se vendía cada unha? 20 euros, me parece. Non... Pero o tesoreiro non sabe... Si vamos a comprar un coche, temos que comprar un carretito andando. Non, non, camisetas tuveron que ser... 1.000, 2.000. Bah, por aí. Ostras, 1.500. o peor é que o tío sabe todo e non quere dicir, Ponlle 1.500, ó. Isto vai todo en A, non? Que non hai nada en B. Nada, todo No. en A, sí. No. Todo en A. Os equipos están auditados. Sí, sí. Hacienda e ao resto. 2.000. Bueno, total... 100.000. A ver, Ou non? Acabaría en 100.000 a cousa. chamar por Benito, que Porque esas cuentas... Houve un momento que eu entereime polos medios que houve unha dúda de, como o estadio voso, igual non collía a xente, houve a dúda de ir xogar ao estadio de San Lázaro a Santiago. No, Non. Imaginei non, entón. no. Eso non pasou nunca pola cabeza de ir a un estadio máis grande, No. que tamén sería unha Nesta putada. eliminatoria non. Se Se viñera o viñera o Madrid. Madrid ou o Barça, Vale. falaríamos. E capitán, houve que aguantar moito cachondeo co rollo do caso Negreira. Non? Eso sí, non? Algún, pero bueno, No, eso... porque eu vi varios titulares dos Sí. medios de comunicación que decían, porque, para xente que non sepa, hai un caso Negreira que non sei que era un asesor, que era un jefe dos árbitros. o jefe dos árbitros que se apellidaba Negreira e parece ser que favoreceu ao Barça durante anos, parece ser, non? Parece ser. Entonces a xente dicía, como a coña de, buah, se xogara a Sociedade Deportiva Negreira contra o Barça, eso sería impresionante. Sería de época. Pero podíamos Sí. tocar o Barça nesta, non? Non, porque aquí non xogan aínda Madrid. Por certo, como quedou o Deportivo hoxe? 1-5. Ganou 1-5. E o Celta? 0-2. 0-2. O Celta ganou tamén? Bueno, pois un aplauso para o Celta. Sigue o Ourense tamén, creo, non? O Ourense. Pero equipos galegos da vosa categoría, había algún nesta? No. Claro, porque vos a quen lle ganastes na outra? A nos ganamos o equipo de Cantabria, o Textil Escudo. Ostras, na anterior. Claro. Aí xogache? Aí sí. E marcachome? Aí non, fallei unha moi clara. Nós ganamos moito para chegar aí. Si, non, digo, é que é moi difícil. 11 eliminatorias. Que me dices? Ah, pensei que só houbera un ou dúas antes. No. Houve que ganar a Copa do Sar a penaltis, e as eliminatorias previas todas, despois ir á Copa de Deputación, a Supercopa Galicia e despois a fase previa da Copa do Rei. O sea, xogastes 11 eliminatorias hasta chegar aí? Guau. 11, sí. E vades ben na Liga, non? Sí, vamos ben, de segundos. Xogades este domingo ou debos o entrenador? Xogamos. Oxe, entrenastes hoxe? Sí. Ostras. Pero nin vos deu ni un día de... O domingo hai partido. Houve festa o martes despois do... Algo houve. Se as fai Vinicius e Mbappé, nada vai facer vos. Algo houve. Non? Sí. Algo. Vale. Uns máis que outros. E xogades este domingo? Sí. Entón aquí non hai xogadores profesionales no voso, o sea, non hai xogadores que vivan deso. E vos tuveche que ir traballar ese día? No, Dareche o día libre? sí, collino. E houve compañeros teus que tuveron que ir traballar? Por supuesto. Por exemplo, non sei, traballo... José da Cuña, que salió na portada da Voz de Galicia como chapista. Que dices? Porteiro, sí, O porteiro é chapista. E tuvo que ir traballar ese día? foi traballar ese día. Ostras. Claro, ao final non te estás enfrentando nas mesmas condicións, igualdade de condicións que os demais, non? Home, non, eles viaxaron, tiñan o seu hotel todo o día, estaban descansados, Estuveron no hotel en Negreira? en Santiago. Ostras, chulería, Santiago. Que marche romperon a cabeza de Utillero, que marche No, complicaron xa Vidal no partido? Todos moi boa xente. Entendo que a Real Sociedade espectacular todos. Sí, sí, non? sí. Moi ben, Entendo, non? moi ben. Porque eles tamén non van ali, saben o que supón. Descolocaron o vestuario todo, pero moi boa xente. Como non? que descolocaron? Sí, sí, o vestuario puseron todo Pero patas despois tens que arriba. recoller ti todo. Sacaron mesas, puseron unha enriba de outra, pediron... A ver, viñan cunha plantilla 23, máis corpo técnico... deixaron todo patas arriba. Pero Tú canto levas no equipo? empecé o ano pasado, porque vin que eran bons e dixen, vou unir a estes para poder ir de festa. Como fan moitas festas, empecé o ano pasado. Xa estuveran no 2005,
E tú como tillero ibas ao vestuario deles a fijarte en movidas que fan eles en cousas? Sí, estuve ali, porque eles viñeron antes pola mañán a montar o vestuario, e estuve ali con eles, sí, mentes montaban o vestuario. Sí, me pedían cousas, me pedían sillas, me pedían tal. Pero moi boa xente, a verdade que se portaron moi ben. Sí. Oye, pois, que tal a reacción despois da xente do pueblo ao día seguinte? Claro, porque depois Moi ben, salías moi á ben. calle, non? Como cada día. Moi ben. Moi contenta, Felicitando e mandando whatsapps que, bueno, que salira todo ben, a verdade que saliu todo ben, nin marchou a luz, nin houve... Como iba a marchar a luz? Bueno, podía marchar e... Pero por que iba a marchar? Porque non chegaba a potencia, ou que? Bueno, non chegaba a potencia ou que xe... Houve que poñer un generador, máis ou que? Houve varios generadores. Que había que apagarlles a luz cando iba a marcar atrás. Hai tamén, tamén. Apagarlles a luz, non? A luz apagábasenos a nós cando íbamos a marcar, que non tirábamos por dentro, pero bueno, eles vían ben. Felicidades, felicidades a vos e felicidades a todo o povo de Negreira por vivir algo tan especial que entendo que para vos como xogar a un equipo da élite, bueno, un equipo de Europa realmente, non? Que é a Real Sociedade, non? Un equipo que xoga en ligas europeas. Pois un aplauso para a Sociedade Deportiva